Galicia sumará en 90 días 140 millóns de euros en axudas para autónomos, microempresas e hostalería grazas ao segundo plan de rescate para estes sectores. Esta iniciativa contará, como mínimo, con 50 millóns, un investimento que se suma ao do primeiro, do que xa está pagado a maior parte. Este plan de rescate se teñen presentado máis de 40.000 solicitudes. Están pagadas o 80%, exactamente 32.500, que suman 66 millóns de euros xa na caixa dos autónomos, das microempresas, dos bares, dos restaurantes, das cafeterías. Das 40.000 solicitudes, o 60%, 24.000, proveñen do sector da hostalería. 20.000 desas 24.000 están pagadas e está aprobado todo o gasto, pagado ou non, que chega a 37 millóns de euros. Feijóo tamén reiterou a necesidade de crear un fondo de rescate no que, ademais da Xunta, tamén aporten achegas ás deputacións e os concellos, segundo reclaman os hostaleiros e como se fixo noutras comunidades. De todos modos, o presidente aclarou que o Goberno galego seguirá apoiando economicamente o sector, pois a súa responsabilidade non está condicionada a que outras administracións tamén respondan ás solicitudes.